A demanda do sector hostaleiro do municipio, o Concello da Pobra porá en marcha un curso exprés de formación de operacións básicas en cafetería e bar. Xa hai unhas semanas puxéronse en contacto con nós varios hosteleiros daqui da Pobra do Caramiñal dicindo que precisaban persoal para traballar, que tiñan que reforzar as plantillas, pero que sí veían que había un pouco problema de encontrar personal cualificado. Entón, que sería interesante pois poñer en marcha un curso de formación á carta, nunca mellor dito, que pois servira para preparar dunha maneira axeitada e rápida a personal cualificado para traballar en hostelería, de camareiro, de auxiliar de camareiro e de axudante de bar. Esta acción formativa con compromiso de contratación de cara ao verán compónse de 39 horas lectivas nas que tamén se inclúe o curso de manipulación de alimentos. Non só falamos dunha formación que cualifique ou que permita adquirir coñecementos ás persoas participantes, senón que tamén hai unha inserción laboral, un porcentaxe moi alto, como é o caso de 33%, xa que solamente son 12 participantes, e deses 12, 4 van a comezar a traballar unha vez finalizada a formación. Os interesados en participar poden inscribirse tanto no rexistro do Concello como a través da sede electrónica. As prazas son limitadas e adxudicaranse por orde de entrada.